Distribuímos as válvulas cos seus correspondentes tubos de aire seguindo o deseño trazado no plano. Instalamos os interruptores de posta en marcha, 2 porque o que queremos é construir unha máquina que por motivos de seguridade haxa que premera a vez 2 botóns de arranque e non un só. Isto é recomendable nas máquinas perigosas para que non haxa unha posta en marcha involuntaria ou imprevista e poida ferir o traballador. Poñemos en funcionamento o compresor para comprobarmos se o circuíto pneumático funciona correctamente e non hai ningunha fuga de aire. Os primeiros ensaios aconsellan regular a velocidade de saída do pistón. Regulamos a presión do aire na válvula axeitada e comprobamos se agora a velocidade é a correcta. Agora resulta lenta demais, queremos que saia lenta e que se recolla rápido, polo que insistimos ata conseguilo.